Este día tan especial musicalmente falando, queremos coñecer a historia de Brais, un neno de 14 anos que estuda terceiro da ESO e que lle gusta a música dende moi pequeno. Toca a batería, recibe clases de música e de baile, pero todo cambiou na vida de Brais o día que foi ás festas do Ventorrillo, dende onde é a súa familia, e coñeceu Adri os satélites. Así é la mela porque ese día Brais converteuse no fan número 1 dos satélites e percorreu Galicia acompañado dos seus pais para presenciar en directo máis de 100 actuacións dos satélites e sempre cun soño na cabeza, que algún día estaría el enriba do escenario tocando con eles. Pois ben, o pasado día 1 de novembro, nunha aldea de Monterroso, este soño converteuse en realidade e os satélites convidaron a Brais a tocar con eles unha peza enriba do escenario. Que me dis? Foi un día que Brais non vai esquecer nunca e no que tomou unha decisión. Se ao final acaba adicándose á música, só quere que sexa formando parte da Orquestra Los Satélites. Que pasa, Brais? Como estamos, 14 anos. E levas tocando a batería? Buf, pois dende os 5 ou 6. Dende pequeno sempre me gustou o ritmo. Por exemplo, cando víamos a tele, cando saía un anuncio, petaba na mesa sempre. Lo levas nesta academia canto tempo? 8, 9. Prácticamente desde que sentiches aí xa empezaches a ensayar. Sí, Vale. 9, 10. Que es o fan número 1 dos satélites? Sí. A cantos concertos poideches ir dos satélites? Pois este ano máis ou menos sobre 100. Unha vez nas festas do Ventorrillo fomos velos. E dende aí empezou a miña, o sea, o meu gusto por os satélites. Xa te coñecen, non? Xa hai un vínculo, xa hai... Todos. Incluso chegaches a tocar con eles? Sí, foi na miña aldea e dixeronme, veña, hoxe imítote. Foi Nolio, o cantante. Foi unha sorpresa para min. Só falta ir con eles ao luar. O amor pola batería, de onde lle saiu iso? Pois eso sí que non o sabemos porque na familia non hai nadie que sea así. Desde pequeno xa facía cosas na casa. Alguén que nos dé unha mensaxe para ti? Bueno, Supoño que o coñecerás. coñezo. Quen estes? É Jorge. Jorge. O dos satélites, o batería. O batería dos satélites. É dicir, o que vai xubilar ti. Bueno, Brais, aquí, como ben me conoces, desde a Orquesta dos Satélites queremos que sigas sempre con esa ilusión e que sigas adiante, non te rindas nunca e a ver se és un digno sucesor meu. Veña, un saludo. El nomeoute o teu sucesor, Non son o único que o di. Para aprender a tocar, por exemplo, tens que empezar pois a informarte ou ver vídeos en internet sobre como son os ritmos máis básicos.